Os meus, as miñas, os do meu sangue herdado ou compartido en vidas paralelas. A eles, e sobre todo a elas, todas elas, que me reafirman na vida e nas palabras que seguen. Curiosidade, saber que está unha morte e o corpo é unha paisaxe de batalla, unha carnicería no cerebro. Permitirías ti, amor deserto, que nesta febre penitente abrise a derradeira porta e apechase detrás miña unha ampla invasible? Ou podrías soper entre o grado destino? O pasado puede ser baixo terra, e o presente non flúe, é un río morto. Pero esta vez non haberá resurrección, e o presente é por forza a llevo a mí. Agora creo que xa podería pasear entre espíritos alleos, sen pisar os seus sueños máis secretos. Xa non sinto aquel leador inmóvil que antes habitaba as miñas noites, despertando a unha das horas máis escuras, sendo consciente de que o día seguinte non me traería nada moi distinto do fracaso que me ia derretendo co lume do inferno no que vivía. Somente intentaba conseguir deixar na terra algo de min que me sobrevivise, sabendo que debería ter sabido impedirme a min mesmo descubrir que só fun un interludio atroz entre dous muros de silencio. Só puiden evitar vivindo a sombra, inocularlle para sempre a quen amaba, doses letais do amor que envelenaba a súa alma cunha dor eterna, sustituindo o desexo por exilio. Mi idea véase sen retorno, deixándome levar sen resistencia o fondo dunha interna aniquilación chea de nostalgia. E deu o salto, forzando a resistencia do tempo recluído nas súas sombras. Superou doadamente o velado dos sonhos da súa amada e penetrou naquel xardín alleo co seu inferno dentro e sen máis nada. Vendo eses dous ollos latexantes cal visión dunha imaxe entresoñada no seu peito en perfecta simetría cun interno tremor que me fascina. Desearía entrar nela e refugiarme no seu corpo, secreto para sempre, traducido á morte coa súa vida. Féndeme corpo un húmido arrepío e vi que as vértebras con furia, un vértigo de dor e de ternura. Desecha a túa presencia no meu corpo, vertendo o teu encanto nos meus ollos, que non se volverá a nublar de vaguas, porque non apodrecerá máis tempo a nostalgia convertida en cadáver. E imos explorar a xeografía do noso amor eterno correxíndoa. Se te abres con dozura novamente, o meu amor ausente, vixiante, aceptas que cho entregue, logo basta. Camiño do futuro libremente, compartida coa túa propia vida e amada para sempre. Hai cousas para as que segue a ser única, como entrar na súa vida a sangue e ferro, en petición de axuda. E cando un se desfai por dentro escaecido, só el atende e cura esa emerxencia. Ou convertir un destino impulsivo nun erro pervertido, innecesario. Procura dunha ollada súa, que me confirme a fé que teño nela, e avanzo as cejas con maior firmeza noutra rebelión xusta que interna nunha urxente exixencia de certezas, reste corazón rebelde e zapatista obrigado a loitar polo evidente, cunha serea furia antiga e pesada. Desde o amor que resiste ao que reprime, con ela por compaña como antes, ou eu só, ben armado de nostalgias, deixarei me invadir de sangue maia para que retorne a súa propia terra ou consiga vivir outras mil vidas. Loita contra o mundo se é preciso, crevándolle o pescozo e desviando a historia do seu curso, xunto coas mesmas vítimas de sempre.
esta enerxía xa non vai ter fin. Non foi creada nin será destruída. Irá ocupando diferentes vidas, transformándose en emocións alleas tatuadas noutros corpos paralelos. En simultáneas procesións, sen pausa, nun cálido universo apaixoado voume dosificando con usuro, ata que chegue a hora de voltar, canso feliz, o punto de partida. Amarte, vida. Amarte case sempre, inda que sexas dura, eleves entre medias, piedade e odio intermitentemente. Estía que sempre educas e aceleras, a doenza letal dos que non se resignan, a ignorar como es en realidade. Somente es un trasecto cómodo e aldrasante cara a morte, un tránsito inútil e innecesario. Pero a ignorancia salva os que non queren arriscarse a perderte tan axiña, a cambio da renuncia a profanarte. E aqueles dentes que perdín, precisaríaos agora para defender as conviccións nas que me reafirmo. Solidario e amable, se é posible. Ou logo este pario no desterro, completarei o círculo insurxente coas balas do desexo. E por primeira vez, dende que souben que ainda respiraba ese día vivo, sei o que sentir medo a non estalo. Interrumpido, na mellor estea, cando estaba soñando cun sueño débil de paixón e beleza, con a ser a distancia literaria sabia. Só ela podía ser tan inoportuna, groseira, inculta e pouco delicada, chamándome despois de ter sobrevivido a inconfortable atracción do fracaso, e saber dunha vez o que era a vida, amar e ser amado. O certo que teño impresión ás veces que se fai máis patente cada día de que pese ás evidencias en contra de mim o horror daquela. Estou vivindo un sueño repetido nas noites dos que me seguen querendo. Cuspídome arriba cando pasedes por diante do lugar no que eu repouso, enviándome unha húmida mensaxe de herida e de furia necesaria.